A luz volverá a faturarse cada 2 meses. O Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo enviou á Comisión Nacional de Enerxía o proxecto de Real Decreto que establece que a facturación realizarase en xeral con carácter bimestral en base á lectura real dos contadores. Coa modificación desta normativa, o Goberno busca que o consumidor pague só polo que consume, baseando as facturas na lectura real dos contadores. O sistema proposto sustituirá o actual, en vigor dende setembro do 2008, que incluía unha facturación estimada que se realiza en meses alternos e que xerou un importante número de reclamacións por parte dos consumidores, debido á complexidade asociada ás regulacións dos consumos. En todo caso, se o consumidor o require, o proxecto do Real Decreto contempla a posibilidade de continuar coa realización de facturacións mensuais dos equipos de medida. Neste caso, a lectura de enerxía seguirase realizando pola empresa distribuidora cunha periodicidade bimestral. Nos meses alternos nos que non haxa lectura real poderase facturar en función do procedimento estimado de consumo. O proxecto de Real Decreto tamén introduce a posibilidade de que os consumidores poidan aportar a lectura do seu contador no caso de imposibilidade de facelo por parte do distribuidor. Unha posibilidade que xa existe no caso do suministro de gas ou de auga.